San Marino é ese marabilloso país que tanto pode levar un artista local catro veces, coma resucitar a Floraida, como levar aos Megara en español. E este ano non ía ser menos, posto que a Serenísima República levará a Eurovisión a maior estrela de todas as que pisarán o escenario de Basilea. Trátase, nada máis e nada menos, de Gabri Ponte, DJ, produtor e un dos máximos expoñentes do Italo Dance. Dende 1997 a 2005 foi integrante do grupo Eiffel 65, co que logrou éxitos a nivel mundial como Blue Da Ba Dee, unha das miñas cancións favoritas, ou Move Your Body, ao tempo que desenvolvía a súa carreira en solitario con superhits como Jordi, Impiccheranno Jordi con una corda d'oro, do ano 2002, ou Giulia, Oh mia cara, ti prego salvami tu, de 2003. Se houbese un paseo da fama de estrelas da música italiana, ademais de longuísimo e ostentosísimo, unha desas estrelas sería, probablemente, para Gabri Ponte. Para o Sanremo de 2025, Carlo Conti encargoulle o tema oficial de edición, a primeira despois da era Amadeus e tamén pode que a última na RAI, despois de que a Asociación de Discográficas Italiana presentase un recurso ante un tribunal de Liguria por considerar ilexítima a concesión directa da explotación da marca Festival di Sanremo á televisión pública. Foi aí cando Gabri Ponte creou Tutta l'Italia, un verdadeiro himno no que mestura a electrónica con elementos tradicionais italianos como o acordeón ou a tarantela, e que soou en todas as seratas dun Sanremo que rematou coa inesperada vitoria de Oli e o seu Valor da Nostalgia, que non escoitaremos en Eurovisión, pola súa renuncia a acudir ao festival en favor de Lucio Corsi, o segundo clasificado. E no medio de toda esa polémica nacional a que os italianos xa nos teñen acostumados, saltaba a noticia de que Gabri Ponte se presentaba ao San Marino Song Contest, preselección do microestado e herdeira da mítica Una voce per San Marino, e que, por suposto, Gabri arrasou. E ti cantas, escóitote entre os berros. As luces pasan entre os nosos dedos. Non importa se nunca escoitaches, porque todos saltan con esta canción. Logrará Italia, cantando por San Marino, facer saltar a Europa? Tutta l'Italia, de Astrid Roelandts, Billy Benten, Seppe Guido, Yvonne Herreman e Willem Vanderstichele. Canta Gabri Ponte. San Marino.